alcaldesa e candidata de Tomiño. Compañeiros e compañeiras, cando un está soñando solo, simplemente está soñando. Pero cando moitos soñan xuntos, é o principio dunha nova realidade. Iso vai ser o que vai acontecer o 22 de maio, o principio dunha nova realidade. Isto pasou en Tomiño hai 4 anos. Comenzamos a soñar xuntos e é o que vai pasar en moitos concellos do noso país. Hai moitos homes e mulleres que soñan xuntos para cambiar a realidade cercana, a realidade municipal que lle rodea, e ven no BNG ese instrumento capaz de facer que se cumpran as súas esperanzas. No BNG somos quen de escoitar, de recoller, de entender, de aprender, claro que sí, dos veciños e das veciñas, e convertilo nunha alternativa de goberno diferente, con proxecto propio. Queremos e sabemos gobernar, podemos e debemos gobernar de xeito diferente, con políticas alternativas, comprometidas coa igualdade, coas mulleres, coa macidade, coa formación, co emprego, coa participación. Gobernar de xeito diferente é a nosa obriga con toda a sociedade, pero sobre todo cos máis novos. Os mozos e as mozas deste país teñen que ver no BNG unha opción alternativa diferente, na que hai valores e principios e pola que merece a pena pelexar. Pero os mozos e as mozas deste país tamén teñen que reaxir. Teñen que reaxir e comprender que non chega con reivindicar, que está ben, senón que hai que ir a votar, porque senón gobernarán os de sempre, a sempre. Amigos e amigas, estou convencida de que xuntando soños e acción seremos máis gobernos de BNG. Adiante e forza co BNG. Oy o bardo cantar, oy o som